O Concello de Chantada continúa coas xestións para poñer en marcha o refuxo de animais domésticos construído a carón do punto limpo de Chantada. Trátase con esta infraestructura de dar servizo transitorio aos animais que aparecen perdidos ou abandonados, que chegou en algún momento a ser unha importante problemática no municipio. O PSOE de Chantada interesouse no pasado pleno por esta cuestión. Preguntastes, creo, por como están as xestións para, para abrir e legalizar completamente ese punto de recollida de animais, que non vai ser unha canceira, sino simplemente un punto de paso cando os animais aparecen pois, perdidos. E non mesmo seguimos. E con esta van oito veces as que o Partido Socialista leva preguntado e presionado sobre este tema. E, neste momento, o concelleiro encargado do tema nos di que que xa chegou outra outra licencia, outra outro informe, pero seguimos eh, na mesma. É dicir, eh, cada vez que hai un animal, pois hai que facer un un viaxe, estás pagando animal por animal e o máis importante, eh, o trastorno que se es ocasiona aos veciños, porque cando un perde un animal, sabe se este punto estiver habilitado onde pode ir a recollelo e deste xeito, pois os problemas son para os veciños e tamén para o concello. O alcalde Manuel Lorenzo Varela indicou en que consistirá exactamente este servizo que está pendente de algunhas supervisións. Acábaxlle de comunicar a xunta eh, o remate de as obras que quedaban por facer, que a verdade é que vosxovo bueno, pues, que cometen unha serie de detalles que nós non contábamos con eles, pero que bueno, pues, para que os animales estén en perfecto estado de saúde, de revista, por así decirlo, pois se acometeron e dice moi ben vostede cando comenta que aquilo pues, vai a ser para ter ali as mascotas que aparezan abandonadas pois pues, dous ou tres días e depois seguiremos las mandando a este sitio de xinzo que son os que o están levando ou a algún protetor de animales non? pero o que está claro é unha cousa que a canceira non nos vai a arreglar o trato que eh, se está facendo cos animales cando se van por aí con eles pola rúa non? O mandatario xantadino quixo facer un chamamento á responsabilidade cos animais domésticos no senso da limpeza e do cumprimento das normas na rúa. Non se deben levar sueltos, non se poden deixar facer as súas necesidades e non recoller o que non se recolle e incluso hai xente que alguna persona que diz pero por dios, recolle iso que deixa aí o teu can e tal e que lle fale mal o dueño do can a quen lle está dicindo que oye, que pode vir por aí unha persona maior ou neno ou quen sexa a pisar iso de, e non ten porqué entón a canceira non nos vai a solventar estes problemas e tampouco o ayuntamento pode ter 50 ou 100 municipales para vigilar todos os parques ou paseos ou, sito, ou as aceras onde ás veces se, se, ven excremento de perros, non? Entón, eu que chamo a atención a todos os cidadáns que teñen animais, sobre todo cans concretamente, que collan as súas bolsiñas e que recollan os excrementos que, que fan pues, pois, na acera ou nos xardís, que nos xardís xa non deberían, non deben nin soltálos hai xente que vai polo paseo fluvial que fai excrementos ao perro e que o deixa ali que despois outros ciudadanos venen e que se, é, se ten unha dureza distinta a outra, bueno, se pois, se ten dureza vai para o césped e, e para onde van os rapaces despois e que isto non, non ten sentido o que dixía antes de o que o que non cuida o medio ambiente pois, non tería dereito a estar nel non? e o que non cuida estas cousas que ter unha vila eh, digamos que nos estamos facendo todo o posible para que Xantada estén nas mellores condiciones de visibilidad posible non? pero se hai outra xente que non colabora e que está dispuesta a decir que, que me dá igual que, que pisen o no que queiran non, non estamos dispuestos a esas cousas tamén Entonces pues contemplarse alguna ordenanza con sancións ou algo este tipo de casos si está algo. clarísimo, pero é que é que máis que sancións, ou máis que chamarlles atención o que debía un mesmo recoñecer que, dizolle, eu si teño un can teño que telo como é debido e teño que non podo salir á rúa con el que que deposita a súa carca, pues donde onde lle parezca e eu non a recolle, ou que teño unha zona para soltalo que ali ao lado do río, da parte lado do río Asma, hai unha zona para soltalo aí, que trote, que corre, que faga o que queira, e non o podo soltar cando vou polo paseo que inclu...